primeiro dos instrumentos que elaboramos foi este portal de transparencia da Administración Local de Galicia. Para iso, para a elaboración deste portal, fíxose un primeiro estudio preliminar ao longo do ano 2016. Deste estudio preliminar, foi unha completa radiografía, unha diagnose exhaustiva por parte do grupo de Red Localis, onde se detectaron as principais carencias dos municipios, principalmente os municipios máis pequenos. Detectamos como aqueles municipios con menor plantilla e con menor número de habitantes tiñan verdadeiros problemas para poder acadar o grau de cumprimento normativo que nos exixen hoxe en día todas as administracións, independentemente do tamaño. É certo que así todas estamos obrigadas. E, polo tanto, gracias a este diagnóstico, podemos configurar este portal de transparencia elaborado non solamente coa experiencia que xa tiñamos na Xunta co noso portal autonómico, do que tamén foi un proceso de aprendizaxe, senón tamén coas principais recomendacións do ámbito da universidade e coas principais aportacións das necesidades que nos trasladaron tamén dende a FEGAM, que foron moitas, e, polo tanto, nesta ferramenta pretendimos aglutinar toda esa información e todo ese coñecemento que fomos texendo ao longo de todo o ano pasado, e como resultado foi este portal de transparencia local de Galicia que hoxe pretendo amosar e explicar brevemente, sen perxuicio de que a partir de agora calquera de vos podedes contactar directamente para resolver dúbidas, traballar ou para comentar calquer cuestión que necesitedes. Este portal de transparencia local, aínda que logo se teño ocasión o amosarei en real a través de onde está, a través de internet, se accede a través da página de Eido Local, a través dunha nova pestana que creamos que se chama Transparencia, e polo tanto é a través desa pestana, como veremos posteriormente, a forma de acceder ao portal. Que é o portal de transparencia local? Ben, este portal de transparencia pretende aglutinar toda a información en materia de transparencia da planta local galega, aglutinar toda a información de todos os concellos de Galicia, dos 313 concellos. Incorpora información non soamente dos principais indicadores en materia de transparencia, sino que tamén pretendimos que fose posible cumprir o resto da normativa que tamén establecen obrigas en materia de transparencia, normativa sectorial do ámbito local, normativa en materia de contratación pública xa adaptada a esta ferramenta ás novas exixencias, e polo tanto pretende ser unha ferramenta global que a través dela xa poderemos dicir que os concellos que cumprimenten a totalidade dos seus indicadores teñen acadado o máximo nivel de transparencia. Logo veremos como está organizada, distribuída e os principais bloques temáticos cos que conta. Por lo tanto, pretendemos que os veciños non tengan que andar buceando por as distintas páxinas web dos concellos, que sempre son diferentes, que non sempre se atopa de xeito doado a información, senón que a través deste portal de transparencia, seleccionando o concello ou a entidade local correspondente, poidan ter un acceso doado á información que precisen do seu concello ou de outro concello, pero que sexa un acceso único, como digo. Ben, como digo, intentamos que a estructura fose sinxela, cunha clasificación de contidos que non responde exclusivamente ao orde establecido pola normativa en materia de transparencia, porque é certo que a normativa en materia de transparencia parece que está máis orientada á organización da administración do Estado e á administración das comunidades autónomas, pero tamén é certo que detectamos distintas nomenclaturas, definicións ou dificultades á hora de plasmar esa distribución exacta no noso portal. Entón, o que fixemos foi adaptar a distribución a unha mellor comprensión e acorde coas peculiaridades da planta local galega. Por lo tanto, aínda que están recollidos todos os indicadores, a distribución é unha distribución ad hoc adaptada ao mundo local, como veremos. Tamén están incorporadas algúns indicadores froito, como sabedes, das principais organizacións que a día de hoxe están aflorando e que nos avalían constantemente con rankings e con distintos tipos de cuestionarios, e que efectivamente, aínda que son organizacións non gubernamentais que realizan este tipo de actuacións,
non deixan claro que nos miden, establecen rankings de transparencia e sempre queremos estar situadas en bo lugar. Por lo tanto, neste portal tamén intentamos recoller aqueles indicadores que coidamos que sí que son interesantes a vir a conta das principais demandas da cidadanía, porque sabemos o que nos piden diariamente os cidadáns, e se podemos facilitar que ya de xeito activo determinado indicador ou determinada información, por que non facelo, non? Obviamente este é un portal voluntario para os concellos, é gratuito e o nivel de transparencia que cada concello que irá adoptar estará baixo a decisión do propio concello. Ben, a parte de poder cumplimentar os principais indicadores, tamén se fixo un traballo, creo que moi importante, coa elaboración dunha serie de manuais e ferramentas prácticas que van a servir de acompañamiento para este proceso de aprendizaxe e de cumplimentación de todos os indicadores. En primeiro lugar, elaborouse unha guía que posteriormente un membro da Red Localis, Alberto Vaquero, do que é ponente nesta xornada, dará debida conta e un detalle pormenorizado desta guía. Como digo, unha guía de transparencia práctica onde se explica que información debe ser publicada polos concellos, con que periodicidade, como debo publicala. Evidentemente son recomendacións a vista da experiencia que podemos aportar ou do que consideramos máis aceitado. Pois esta guía práctica a que se accede a través deste portal aos concellos que estén adheridos, pois é unha ferramenta, coidamos que é fundamental, moi traballada e creo que de un gran valor para todos. Tamén facilitamos a través do portal unha serie de modelos de resolución, modelos de como podo fundamentar as desestimacións ou as limitacións de acceso derivada da nova normativa comunitaria en materia de protección de datos que tantos dolores de cabeza nos trae, como podo resolver cando me piden un dato que está en mans de outra persoa, é dicir, unha serie de modelos, me parece que alrededor de 30 modelos de resolución que poden ser utilizados por todos vos a hora de proceder a resolver as solicitudes de acceso a información pública que recibades de calquer cidadán. Evidentemente son modelos que se poden adaptar ás vosas necesidades, pero xa dispoñen dunha serie de relatorio de feitos e fundamentos de dereito que, polo menos na administración autonómica, en todo o sector público autonómico, tanto en consellerías como en entidades públicas, os estamos utilizando, de xeito que na administración autonómica resolvemos de xeito homoxéneo, ou iso pretendemos, e pensamos que sería interesante facilitarvos esta documentación, estes instrumentos, posto que xa os temos elaborados. Por outra banda, tamén facilitamos unha serie de preguntas frecuentes, de resolución de dúbidas frecuentes, que tamén foron solventadas en moitas ocasións gracias ao traballo da Valedora do Pobo, que posteriormente intervendrá como comisionada de transparencia e como tamén figura fundamental para resolver todas as cuestións e dúbidas que temos as administracións, pois están recollidas as principais respostas ante a cuestións reiteradas que nos irán presentando os cidadáns. E, polo tanto, como digo, é un portal que facilita non solamente a cumplimentación dos indicadores, senón este conxunto tamén de ferramentas. Tamén é un portal flexible, posto que vai a recoller a situación na que vos atopedes os distintos entes locais. Evidentemente, habrá concellos que xa dispoñan dun portal web de transparencia. Neste caso, estes portais de transparencia, se queredes seguir utilizándoos, se poden enlazar directamente a este paraugas, a este portal paraugas, por así decirlo, se terá acceso directamente a través deste portal de transparencia de Galicia á página web do concello correspondiente. Por exemplo, outro suposto, no caso de que os concellos, cada un de vos teñades a información diseminada en distintos apartados de distintas páxinas web, non solamente nunha soa, porque tamén temos o caso que unha determinada información aparece enlazada a outra páxina e así sucesivamente, de xeito que é moi engorroso atopar a información en un concello determinado, pois tamén se poderá publicar de xeito ordenado seguindo o esquema que aparece no portal de transparencia facendo os enlaces correspondentes. E o xeito máis idóneo, como non, é o último, que é o que
vimos a presentar aquí, que é proceder a cobertura directamente a cumplir os indicadores e proceder a adhesión a este portal de transparencia local de Galicia, de xeito que un concello ou unha entidade local utilice esta ferramenta para cumprir as súas obrigas. Por lo tanto, entendemos que o portal pois, amosa a todas as posibilidades nas que se poida atopar un determinado ayuntamiento, sobre todo para aqueles que non teñan absolutamente nada, nin ninguna página web, nin persoal que teña tempo para traballar, pensar como facer isto, posto que xa está medio feito, solamente hai que subir a información correspondente, que non é pouco, hai que recopilala, coordinala e publicala, non é, desde logo, unha tarefa sinxela, pero o que está claro é que se existe xa unha ferramenta tecnolóxica, uns modelos e uns manuais explicativos que poidan guiar este traballo, pois, efectivamente, a labor é moito máis sinxela. Como explicaba ao comezo, para poder acceder ao portal de transparencia local de Galicia, temos que acudir á página principal de Eido Local, que xa coñecemos todos. Creouse unha pestana explícita para poder aglutinar toda a información en materia de transparencia. Accedendo a esta pestaña se pode acceder xa ao portal de transparencia local de Galicia. Como se pode acceder á información de cada un dos concellos? Pois de dous formas distintas. Ou ben premendo directamente no mapa que vai aparecer directamente nesta página, de tal xeito que a medida que os concellos se vayan adherindo, o mapa irase sombreando nese concello ou nesa entidade local correspondente, de xeito que os que están sombreados e que están adheridos e que están comenzando xa o proceso de subida de información. Ou tamén existe posteriormente un segundo desplegable na parte inferior, na que o cidadán pode tamén acceder á información seleccionando o concello correspondente e na mesma se accederá ao portal de cada concello, como logo veremos a modo de exemplo, de un concello seleccionado aleatoriamente. Pois ben, estas son as dúas formas, de xeito que a medida que teñamos máis concellos adheridos, este mapa, a nosa idea que este o máis sombreado posible e que a práctica totalidade dos concellos estén adheridos dun xeito ou de outro, como acabo de explicar. Como vemos na página inferior, na página principal, no apartado inferior, temos os tres apartados onde vades a topar toda a información que hemos elaborado. Un primeiro apartado de normativa e documentación. Aquí fixemos un traballo de selección de artículos doctrinais interesantes, de interpretación de determinados artigos, determinadas cuestións complicadas en materia de transparencia. Metimos tamén informes dos principais órganos de control, empezando pola nosa valedora do pobo e continuando cos outros comisionados de transparencia, artigos de autores, de principales autores que neste eido son recoñecidos expertos, e unha serie de documentos interesantes neste proceso. Un segundo apartado relativo a unha guía práctica, un percorrido pola guía de transparencia local de Galicia para amosar un pouco o que estou explicando agora de como funciona, como podemos adherirnos e amosar un pouco o seu contido. E outro apartado que se refire á posibilidade de que calquer cidadán poida presentar suxestións de mellora, porque obviamente isto é unha ferramenta para os nosos cidadáns, os nosos veciños, para nos mesmos, cando queremos consultar algo tamén de outros concellos ou do noso mesmo, cando queremos coñecer algunha información, e polo tanto é un proceso de aprendizaxe que acaba de comenzar e que pretendemos que sexa dinámico. Estas suxestións as recibiremos na Administración Galega, na Xunta de Galicia, e tras o seu análise procederíamos, así o consideramos conveniente, a facer as adaptacións ou modificacións que considerásemos oportunas. Como digo, unha vez introducidos nun portal de transparencia dun ente local, como dixemos que pode ser a través do mapa interactivo ou a través do desplegable de valores, atopámonos con dúas partes. Unha parte
relativa a publicidade activa e outra parte relativa ás solicitudes de acceso á información pública, que son as principais partes da administración, non solamente o que eu teño que publicar de xeito activo, senón tamén a outra pata fundamental que é a novidade que introduce a lei, que son todas aquelas solicitudes que eu recibo como administración e que teño a obriga de contestar por estar configurado xa como un verdadeiro procedimento administrativo susceptible de recurso e susceptible de todas as accións judiciais posteriores. Por lo tanto, isto non é un contexto se quero e senón non, senón que isto inicia un verdadeiro proceso, un procedimento administrativo susceptible de recurso. Ben, en primeiro lugar, o apartado de publicidade activa ven a recoller, como dixemos, o conxunto de indicadores que consideramos imprescindibles para poder dicir que estamos en aptitudes de cumprir as normas en materia de transparencia como aquelas tamén sectoriais que se aplican ao vosso ámbito en concreto. Os xestores, é dicir, a persoa do Concello que teña encomendada a función de cubrir a información vai ter tamén unha axuda extra, e é que no seu perfil privado, cando acceda a esta páxina para poder, en modo edición, empezar a cubrir os indicadores, vai ter coñecemento de cales son obrigatorios por lei e de cales son voluntarios, é dicir, que derivan de recomendacións tanto de boas prácticas, tanto de organizacións avaliadoras ou como de solicitudes que vemos que nas administracións nos están chegando reiteradamente. Por lo tanto, como digo, o funcionario ou funcionaria que teña a labor de subir a información vai ter esta valiosa información que logramos plasmar en cada un dos indicadores e, por lo tanto, se o Concello quere quedarse no nivel mínimo, por así decirlo de alguna maneira, de cumprimento, dicir, eu cumplo a lei de transparencia, pode facelo, pero progresivamente pode acadar maiores cotas e maiores niveis de cumprimento das mesmas. Lóxicamente, aqueles concellos que non cubran este portal de transparencia directamente e que realicen enlaces aos seus propios portais non seguirán esta estructura, senón que se accederá á estructura que teñan nos seus distintos portais de transparencia. Solamente funcionaría este paraguas como un lugar de entrada único, pero respetando a configuración de estructura dos concellos correspondentes. Os bloques temáticos, como expliquei no comezo da minha intervención, pretenden adecuarse non solamente ás normas, senón tamén á propia realidade da administración local. Por lo tanto, están divididos en grandes bloques temáticos, tanto de información en materia institucional e organizativa, en materia económica, tanto orzamentaria, de rendición de contas, fiscal, patrimonial. Intentamos adaptar as denominacións á realidade dos concellos, porque en ocasións non teñen as mesmas denominacións, e para aclarar a un cidadán, cando quere buscar algo, a que nos estamos a referir. Información en materia de persoal, de relevancia xurídica, en materia contractual. Este punto é moi importante, posto que posteriormente, cando interveña a secretaria da Xunta Consultiva, os explicará a relación entre este portal e o perfil a plataforma de contratos autonómica e a estatal, e como podemos proceder a cumplimentar as obrigas en cada un dos perfis de contratante a vista das novas obrigas legais. Tamén se recollen as normas, os indicadores en materia de subvencións, convenios, encomendas de xestión, en materia de urbanismo, medio ambiente, en planificación, procedimentos e servicios, de participación cidadá e de bo goberno local. Por exemplo, aqueles concellos que teñan aprobadas normas ou manuais, códigos éticos, reguladoras en bo goberno, sería o espacio idóneo para proceder á súa cumplimentación. Estos son os grandes bloques temáticos, como vemos, pero a medida que vamos abrindo cada un deles, vemos como se van subdividindo noutras áreas máis pequenas. Que temos, Irene, ata tres niveis de desagregación, para poder ir cumplimentando cada un dos documentos. O xeito de cumplimentaros é de dúas maneiras, ou ben subindo un documento que teñades feito para poder cumplir este concreto indicador, ou ben procedendo a incluir o enlace correspondente onde o teñades publicado, porque tamén é outro xeito de facelo, non somente subir documentos específicos, senón tamén incluir o enlace, de xeito que, premendo este sitio web, se poderá acceder destas dous formas, como sexa máis doado. Ben,
A outra cara deste portal é non somente o que se refira á publicidade activa, senón tamén, como dicen, as solicitudes de acceso á información pública. Como vou tratar estas solicitudes que me chegan, como podo facilitar o lugar, o sitio web para que un cidadán poida facerme chegar as súas solicitudes e, polo tanto, a través deste espacio se pretende facilitar precisamente todas estas cuestións, que o cidadán sepa como presentar esta solicitud, ante quen, que modelo utilizo, que vías teño para presentalo, se non estou de acordo coa resposta que a administración me ofrece, que podo facer, ante quen podo recurrir, como veremos, e, polo tanto, ben, a través deste único punto, o cidadán terá moita máis información do que tiña hasta agora e sempre seguindo a mesma estructura. Ben, en primeiro lugar, temos ao apartado de presenta a túa solicitude. Aquí explicamos como o cidadán pode solicitar a información que queira coñecer. Pode facelo de dúas maneiras. En primeiro lugar, que o preferente facelo de xeito electrónico. Para iso, ben, se procedería, se o Concello ten habilitado a presentación de xeito electrónico, xa recibiría o Concello directamente, pero, insisto, ten que ter disponible o Concello esta opción. Neste caso, como logo explicarei, os técnicos nosos informáticos se poñerían en contacto cos informáticos do Concello correspondente. Ou tamén o pode facer de xeito presencial, para aquelas persoas físicas que así o queiran. Fixemos un modelo de administración autonómica que consideramos que reúne os requisitos mínimos imprescindibles de cumplimentación para poder utilizar. Este modelo é o que está por defecto, pero nada impide a que podades vos subir outro que consideredes o que xa teñades. Por lo tanto, estas serían as dúas vías. Tamén existe un segundo apartado que consulta o teu estado de tramitación, é dicir, como a carpeta do cidadán, en donde se dá conta de como está esa solicitude. Evidentemente, isto é posible, igual que a solicitude de xeito electrónico, se o Concello ten habilitada esta opción, de tal xeito que se procederían a conectar e o cidadán, a través deste lugar, podería coñecer o estado exacto de tramitación da súa solicitude. En terceiro lugar, temos enlazada a Comisión de Transparencia, un acceso directo ao modelo de reclamación, porque xa sabedes que ante as desestimacións das solicitudes en materia de transparencia ou no suposto de que non estén conformes co sentido da resolución, o cidadán pode acudir á Comisión de Transparencia a través da reclamación oportuna e, polo tanto, a través deste enlace xa intentamos facilitar o acceso directo a dita comisión. Logo veremos en real, como digo. E, como sempre, un documento de preguntas frecuentes de en canto tempo me ten que contestar a administración, que podo facer se non estou de acordo, é dicir, unha serie de cuestións, un manual básico guía burros para que tanto calquer cidadán poida coñecer o que facer, como tamén o propio Concello teña claro todo este listado de cuestións que a día de hoxe nos están a consultar reiteradamente. En este último apartado existe a posibilidade de proceder a cumplimentar as obrigas en materia de transparencia que se refiren á publicación de estadísticas e resolucións desestimatorias. Sabedes que a Lei de Transparencia nos obriga a todas as administracións a publicar todas as resolucións que vamos desestimando e, polo tanto, este sería o apartado idóneo para dar conta daquelas as que non lle podemos conceder a totalidade do que solicita ou aquelas que solamente se pode conceder unha pequena parte ou por estar afectada por algún dos límites que establece a lei para a súa desestimación, este sería o lugar para a súa publicación, así como outras estadísticas que exige a normativa actual. E, finalmente, cada apartado de transparencia de cada concello vai incluir tamén outra serie de cuestións. Evidentemente, neste apartado, en primeiro lugar, unha serie de apartados para incluir as achegas e suxestións. Neste caso, chegarían ao Concello directamente, non chegarían á Xunta como no primeiro suposto, chegarían ao Concello para suxerir, modificar diversas cuestións, tanto de como se están a resolver as miñas consultas ou calquer cousa que quera presentar un veciño. Isto recibiría o ayuntamiento correspondente. En segundo lugar, tamén se explicaría como funciona o portal, pero o portal de eido local, o portal do concello en concreto, o portal específico de cada concello, non o que se refire ao portal de Galicia.
En terceiro lugar, unha guía rápida de uso local do portal, é dicir, como podo navegar polos distintos apartados, como son os despregables, como podo atopar información e non a atopo, polo tanto, este sería o apartado correspondente. E posteriormente, pois, un teléfono de atención, que neste caso sería aportado polo propio Concello para facilitar aquele contacto directo co operador correspondente ou coa persoa de atención que o Concello considere oportuno para resolver todas aquelas cuestións que considere. O máis importante, que ten que facer ou como ten que facer un concello para poder adherirse a este portal. Eso é o máis importante desta xornada. Explicar que é o portal de transparencia e explicar como se pode adherir un ayuntamiento. En primeiro lugar, para poder acceder a esta adhesión, tal e como vos amosarei, existe no apartado principal de ido local unha solicitude, un modelo de solicitude, como logo explicarei, que ten que vir asinado ou ben polo alcalde ou ben polo secretario ou secretaria da entidade local. Evidentemente, teñen que estar dados de alta no portal de ido local para poder presentar esta solicitude e posteriormente se pode autorizar a outra persoa para que sexa a persoa que realice a carga de datos. Non vai ser o alcalde que proceda ao alta, pero sí que a solicitude de adhesión a vontade como primeira instancia, como máxima autoridade, ten que ser do alcalde ou do secretario ou secretaria. Posteriormente, unha vez que recibamos esta solicitude dende a Xunta de Galicia, en concreto dende a Antena, procederá a facer os traballos técnicos de adhesión co Concello correspondente, co persoal técnico, dependendo da situación na que se atope o Concello. Dependendo das tres posibilidades que nos podemos encontrar. Os traballos serán distintos. Por lo tanto, ben, pois, este é o modelo que se ten que cubrir, e unha vez se cubra, se dará de alta e haberá un tempo para que se proceda á cumplimentación de cada un dos apartados dos indicadores. Unha vez que estes indicadores están cubertos, ou cando así o considere o Concello, non é necesario que estén a totalidade de indicadores cubertos, senón que poderá cubrir ao seu ritmo os indicadores que considere. Nese momento, o Concello comunicará á Xunta que quere facer visibles os seus contidos e dende a Xunta lle daremos o ok, por así decilo, e faremos visibles os seus contidos. Indicar tamén que solamente van a estar visibles os contidos que teñan contido, es dicir, os indicadores que teñan algo de contido. Aqueles que non estén cubertos non van a aparecer na estructura da parte do Concello correspondente. De tal maneira que, a medida que os indicadores se vayan cumplimentando, van a ir aflorando e o portal de cada concello vai a ir tendo máis información, pero non van a aparecer indicadores en branco. Consideramos que non é oportuno que este todo o mapa de indicadores e que o cidadán acceda aos mesmos e non teña información ou que este en proceso de elaboración. Por lo tanto, solamente se van a ver os indicadores completos cando estén debidamente cumplimentados por os concellos correspondentes e así non lo indiquedes. Existe neste proceso un total apoio dende a Administración Autonómica, tanto dende a Dirección Xeral de Administración Local como dende a Dirección Xeral de Administración de Avaliación e Reforma Administrativa, como dende o CAU, como dende o teléfono 012, que é o noso teléfono de información e atención. Por lo tanto, dependendo do tipo de información que se solicite, os teléfonos son distintos. Se unha información máis técnica, máis de cuestións de como se procede a conectar as nosas plataformas, a información habrá que solicitala ben chamando ao 012 ou a través do CAU para proceder a realizar as explicacións correspondentes, o proceso correspondente. Esas son dúbidas máis funcionais de determinado aspecto de como podo subir, como podo amosar esta información, cuestións máis funcionais de contido, pois a Dirección Xeral de Avaliación de Reforma Administrativa e Local, pois poderemos asesorarvos, manifestar os nosos criterios, os criterios que realizamos, adoptamos na Administración Autonómica, vida conta ben pois da experiencia que levamos acumulados nestes 2 anos, non? Por lo tanto, creo que compartir a información é moi importante, colaborar entre as administracións é fundamental, é o que pretendemos, non? Con esta